Hoxe, en Cos Pés na Terra, coñeceremos a Bea, unha rapaza que, despois de vivir na cidade, quixo cambiar de aires para montar unha granxa en Lalín, na que non faltan animais nin produtos de horta. Escoitaron falar da estampaxe botánica. Imos coñecer esta técnica da man de Isa, unha muller que, despois de traballar na industria téxtil convencional, decidiu dirixir os seus pasos cara a esta artesanía 100% natural. E coñeceremos a Xesús, un rapaz que se divide entre o cuidado das súas abellas e o cultivo duns cogomelos chegados de Oriente. Xesús, biólogo de formación, sabe que para ter éxito compre esforzarse moito. Hai que investigar, fuchicar. A veces é divertido, outras veces é un pouco desesperante, pero bueno. Estes pés quixeron deixar pegada tanto na terra que pisan como en toda a roupa que estampan. Ola, son Isa e levo as cores que nos dá a natureza á roupa. O primeiriño de todo, imos saber de onde lle ven a Isa o de ser bo peixe. Cando eu era nena, a miña avoa recollíame cando volvía da escola. E sempre chamábame bo peixe, porque eu era un pouco así difícil de tratar. Cando volvía da escola, como vos dicía, ela levábame á horta e sempre estaba pois axudándolle a podar os rosais ou a cortar o céspede. Un pouco é un homenaxe a ela o tema de chamarlle o proxecto Bo Peixe. O nome é un homenaxe a ela porque ela foi un pouco a que me introduciu no tema do amor polas plantas e as flores e pola botánica en xeral. Eu estudei deseño gráfico aquí na Coruña, estiven logo fora, facendo, sobre todo traballando en axencia de publicidade, e logo, cando voltei, entrei directamente no mundo do textil. A maneira de traballar, un pouco así ao grande, digamos, a produción textil, chocaba de fronte coas meus ideais. Foi por iso que deixeino. Eu estaba unha tarde de domingo facendo, pois non sei que cosas na casa, e chamoume a miña nai, envioume unha foto, aínda non había WhatsApp, envioume unha foto nun SMS dun artigo que saía nunha revista dunha muller que facía esta técnica e, bueno, voloume a cabeza, dixen, eu teño que aprender a facer iso, enlacei xa co tema da estampación textil. As follas as estou clasificando para logo facer as estampacións botánicas como eso que tedes aí. E as bolas son osos de aguacate que xuntei para facer tinte natural de aguacate. Xa o ven, máis natural o método de Isa non pode ser. Antes de comezar a traballar con ela, imos saber exactamente que é a estampaxe botánica. A estampación botánica é unha técnica que consiste en transferir os pigmentos naturais das follas e das flores a tejidos. Os tejidos teñen que ser sempre de orixe natural, non funciona sobre tejidos de orixe sintético. É unha técnica totalmente sostible, un proceso lento, pero moi bonito de facer. E vedes que os resultados son, pois, maxia pura. Neste vestido vemos, por exemplo, follas de arce,
follas de ailanto que funcionan moi ben, follas de carballo de roble americano, flores silvestres que atopo por aí, que vou probando e se funcionan, pois añado aos deseños. E outro dos traballos que fago en Bopeixe é os tintes naturais. Esta, en concreto, é unha bolsa de algodón con yute que está tinxida con tinte de aguacate. Isa, uns deseños ben bonitos. A nosa amiga ten na súa parcela flores perfectas para a estampaxe botánica. Queren saber cales son? Pois iso será á volta ensada. Estes pés dividen os seus pasos entre unha profesión milenaria e un cultivo que empeza a coller forza en Galicia. Moi boas, son Xesús, son apicultor e cultivo cogomelos. Estamos na parroquia de Borela, no concello pontevedrés de Cercedo-Cotobade. Dígolles algo. A vista de paxaro non é doado atopar a Xesús, xa que o noso amigo ten a súa base ben escondida, á sombra de carballos, castiñeiros e bidueiros. Así ten que ser para coidar con xeito a súa plantación de shiitake, cogomelo asiático que el cultiva e que medra en troncos. Aquí non lles falta nin a sombra nin a humidade que lles proporciona o río Almofrei, que pasa xusto ao carón da explotación. Os shiitakes son un dos piares do seu proxecto e el ponos no mercado co nome Shiitake da Cova. O outro piar está ao ladiño dos cogomelos. Xesús ten aquí a albariza da que extrae mel e outros produtos da colmea, como poden ser a xelea real, a própole ou o pole, produtos que comercializa baixo o nome Cova da Abella. Imos comezar a xornada de traballo con Xesús disposto a traballar cos troncos onde planta os cogomelos. Diz que unha parte do proceso consiste en deixar os troncos na auga. Despois contarános por qué. O primeiro é saber como foi que puxo os seus pés a camiñar entre shiitakes e abellas. Bueno, pois eu estudiei bioloxía en Santiago e ao terminar a carreira empecé a traballar nunha empresa que se chama IFAS da Terra que se dedica principalmente a micoloxía. E aí aprendí un pouco o tema do cultivo de fungos e demais e coñecín este sistema de cultivo, un cultivo tradicional xaponés en madeira de carballo. E a partir de aí, pois, empecé con uns pouquiños troncos, cada vez máis, e agora xa o teño a nivel máis profesional, sobre todo para venda en fresco, principalmente a restauración, está funcionando moi ben en restaurante, e tamén ao cliente final. Sempre me chamou moita atención a naturaleza, por eso estudiei bioloxía. E entón, bueno, ao adquirir eses coñecementos e ter o sitio ideal, porque aquí estamos no Val do Almofrei, temos o río aquí ao lado, unha zona de carballeira, coa sombra, que é perfecto para cultivo de cogumelos, pois me plantexei facer un pouquiño máis en serio como complemento a outra actividade que teño, que son as abellas. Bueno, o cogumelo que cultivo aquí é o shiitake, é un cogumelo que ven de Asia Oriental, se cultiva sobre todo en China, Corea e Xapón. Take, en xaponés, é fungo. E shi fai referencia ao Castaneopsis cuspidata, que é o árbol shi, se chama ali, é dicir, é o fungo do árbol shi. Se parece ao carballo. Vale, aquí o shiitake crece en diferentes tipos de madeira, podemos usar madeiras máis brandas como o bidueiro, incluso en eucalipto pode sair, pode sair en castiñeiro sai moi ben tamén, en falla, pero das probas que temos feito, o carballo que mellor dá máis cantidade, e dura moito máis. Un tronco pode estar producindo 3-4 anos sin problema. Eu cultivo en carballo, o carballo que utilizamos é un carballo dunha xestión forestal sostible, claro, non tería sentido talar carballos para este fin, sempre son de entresacas, de podas. O bo deste cultivo que te permite moito facelo sin grandes infraestructuras, sen unha inversión moi grande. Tens que ter un sitio adecuado, como este, que haxa humidade, que haxa moita sombra. E logo, bueno, pois un pequeno invernadoiro para a produción, máis que nada, para que non entren
pois os mosquitos que poden poñer os huevos no cogumelo, as babosas, cando chove, se o árbol está producindo tamén te estropea a seta, porque os troncos poden dar ao aire libre, de feito podemos ver algúns shiitakes saindo espontaneamente en algúns troncos, pero ao telos ao cuberto, no momento da produción, pois te garantiza ter un cogumelo de maior calidade. Toda unha lección maxistral sobre o shiitake. Queren saber como é que se plantan os troncos? Pois iso será a volta con Xesús. Estes pés que están a ver son os de alguén que decidiu compatibilizar a urbe co campo para camiñar entre amigos novos e recuperar algo que lles faltaba. Ola, son Bea e voltei ao campo para recuperar o aire. Atopámonos en Lalín. A nosa historia con Bea vai ter lugar preto do núcleo urbano, na parroquia de Sello. Aquí é onde a nosa amiga está creando, como lle gusta dicir, unha granxa ecolóxica no corazón de Galicia. Granxa que ten por nome Aer Ecofarm. Na granxa non lle faltan nin produtos de horta, nin animais. A saber, Bea ten vacas, unha poldra que é o seu olliño dereito, e tamén ten ovellas e cabras. Ademais de gandeira e labrega, se algo é tamén a nosa amiga, é unha rapaza do seu tempo. Así que ela adoita compartir a súa vida traballando no campo nas redes sociais. Aprovechando que me vine al monte a hacer estacas, como esta, os voy a enseñar los dos tipos de árbol de crecimiento rápido que nacen en las zonas húmedas de Galicia y la diferencia entre ellos. Imos comezar a xornada con Bea acompañando cabras e ovellas a un pasto novo e coñecendo a historia que a levou a cambiar de aires. Cando eu nacín, a miña familia vivía en Ourense porque os meus pais tiñan ali o traballo. Vivín ali hasta que tiña un ano porque cando era pequena tiña un problema nos bronquiolos que me facía estar todo o rato ingresada. Era debido á polución, bueno, en parte, a polución da cidade en sí. Entón, viñen unha semana para esta aldea xusto, para a casa dos meus avós, a probar, pois, un pouco cambio de aires, pois, igual un lugar máis natural e tal, e foime ben. Entón, os meus pais mudáronse tamén a esta aldea, fixeron aquí unha casa, e permanecín aquí hasta os 18 anos, que me fun a estudar a Barcelona. En Barcelona estudei arquitectura, tamén pola polución outra vez, volvín a empezar a enfermar, non tan grave como cando era pequena, pero é como que a polución me baixaba as defensas, e por outro lado empezou a dar ansiedade, o sea, empecé con ansiedade, entonces dixen, isto é como un claro indicativo das velocidades de unha cidade respecto pois, a unha aldea, un pueblo. Decidín collerme pois un ano para replantexarme o estilo de vida que quería levar. Evidentemente, pois quedéime ca natureza. E aí empezou Aer, que Aer é aire en latín, que é, por un lado, o aire que me faltaba na cidade, que me fixo volver á aldea, e, por outro lado, pois, acercar a xente ao rural, a quitar estigmas de o que é vivir nunha aldea ou o que é vivir de unha granxa, e a acercar a xente ao que come cada día e a concienciala para que leve unha mellor alimentación. Cabras e ovellas quedan ben acomodadas. É tempo de visitar outra manda importante para Bea, a das vacas. Unhas vacas que precisan diariamente do frescor que lles achega a nosa amiga. O primeiro que fago ao chegar das vacas é chequear se teñen auga, e se non teñen auga, doulles auga, porque bueno, é fundamental que os animales estén ben hidratados, sobre todo en días de calor. Saben o que lle senta de maravilla a estas vacas despois de beber? Unha lambetada. Unha que Bea sabe que é infalible. Lola, ven. Marela, ven. Ven. Lola, vente. Nada, unha vez que chequeo a auga e lle boto auga, pois xa se lle abre o apetito tamén pola mañá, e xa lle dou a fariña para acostumbralas a que veñan detrás miña cando as chamo. É como unha golosina porque ao final é dulce, entón, pois, gústalles moito. Bo proveito, amigas. Entre as vacas vive unha poldra que está máis ca afeita a formar parte desta manda.
Unha poldra que ten unha amiga vaca inseparable. Queren coñecer esta relación bonita? Pois iso será á volta con Bea. Regresamos a Sada. Aquí estamos coñecendo a Isa, unha muller que, despois de traballar na industria téxtil convencional, decidiu montar o seu proxecto propio de estampaxe botánica, proxecto que se chama Bopeixe. Hoxe imos entender con ela un proceso que leva a estampar as formas da natureza na roupa. Temos a Isa indo buscar flores á súa parcela, unha terriña ben familiar para ela. Pois esta horta era onde a miña avoa tiña plantados os tomates, as leitugas. Eu tamén collín un pouco o relevo e hai anos tamén tiña todo plantado con berenxena, con tomate, con leituga. E, pois, desde que empecé co proxecto, cambiei as verduras por flores e por plantas tintorias. Pois esta é o cosmos, e a huella que deixa é de cor azul. Hai diferentes intensidades, como vedes, que hai unhas que son máis clariñas, incluso as blancas, e según a cor, a cantidade de pigmento que conteñan as follas, así deixa a huella, pero máis ou menos en tons azuis. As follas tamén funcionan, lle deixan unha cor amarela. Aquí hai unha que nace espontánea na horta, que é o xeranio silvestre, funciona moi ben, sempre é unha das que nunca fallan. Encima non hai que traballala, nace soa, cuídase da soa, non hai que plantala, así que é perfecta. Moitos son os tesouros naturais que Isa ten á man na súa parcela. Todo un verxel no medio e medio de Sada. Está no medio de Sada, é como unha selva escondida, recóndita, sí. É un espacio natural increíble. Conto cun espacio privilexiado, é unha finca familiar grande, na que antigamente había unha fábrica de tella e ladrillo. Bueno, quedei eu aquí traballando nun espacio único para o que fago, porque hai moitas especies das que utilizo, como vedes, esta que é un castiñeiro que é moi útil, cos ourizos tamén se pode facer tinte. Estou na miña casa, co cual é maravilloso. Isa xa ten material de abondo para comezar a estampaxe botánica, técnica tamén coñecida como ecoprint, que engarda sempre ten, así que o proceso comeza por saber conservar todas as follas e flores con xeito. Vexamos como fai Isa. Parte do traballo é moi importante, sobre todo de cara a ter material cando non hai follas nas árbores, é preservalo prensando as follas. Bueno, eso é o que estou facendo agora, prensar follas das que collín na última salida. Entón, bueno, fago isto para ter material suficiente para estampar tamén no inverno. Isto lembrame moito a época de cando eu era cativa e facía manualidades, totalmente. Aqueles herbarios que facíamos na escola, sí, así se facían. As follas, unha vez prensadas, non perden a súa capacidade tintórea. O que perden é a auga que ten a folla, pero o pigmento permanece. Entón non hai ningún problema. Hai algunhas delas que hai que rehidratalas, pero por cuestión de que non rompan cando se fai o rolliño para ir a cocer, pero funcionan perfectamente. Agora sí, listos para comezar a estampaxe. Queren ver como se fai? Pois iso será con Isa nuns minutiños de nada. Estamos de volta no proxecto de Xesús Xitaque da Cova, que medra ben á sombra e á beira do río Almofrei, en Cotobade. Este é un lugar perfecto para o cultivo de xitaque en tronco. Temos a Xesús, biólogo de formación, para explicarnos o proceso. O xitaque en Galicia non se dá de forma natural, aínda que vexamos que aquí se dan nestes troncos, é porque estes troncos están inoculados
a partir do micelio, pois facemos os buratos nos troncos e metemos ese fungo, o fungo do shiitake, para que crezca alimentándose da madeira. Iso é inocular. O shiitake necesita unhas condicións moi determinadas, unha cantidade de fungo introducido na madeira bastante alta, que fai que tú poidas controlar esa incubación do tronco. A nivel de forma natural non se dá. Pois que mellor xeito de entender a inoculación que inoculando. Temos a Xesús na súa mesa de traballo con todos os elementos listos para explicarnos como é que se fai. Isto blanquiño é o micelio do shiitake. O micelio, digamos que é o corpo vegetativo do fungo, é o que medra e o que se alimenta da madeira. Entonces, o que imos facer é introducir o micelio dentro de madeira nova, de carballo, e ese micelio vai empezar a alimentar da madeira de carballo, e unha vez que chega a un desarrollo adecuado, que colonice todo o tronco, pois, digamos, xa está listo, xa está maduro para producir os cogumelos que é o seu froito ao final. O primeiro que precisamos para cultivar o shiitake é un tronco que este recén cortado. O ideal é cortalo no inverno porque os nutrientes non están na folla, están na madeira, entonces vai a ser máis nutritivo para o fungo. Este tipo de cultivo imita un pouco o que é o crecemento natural do fungo. Unha vez que introducimos o pellet no tronco de carballo, ese pellet, se o deixamos ao aire, se vai a deshidratar máis facilmente. Entonces o que temos é que selar ese buratiño que fixemos, onde está metido o micelio, e o podemos facer de diferentes formas. Se pode usar pois, un film transparente, que a veces se utiliza. Eu, como teño cera das miñas abellas, algo natural, pois utilizo a cera. Se derrita a cera e se selan os buratos onde vai o micelio. Bueno, despois do primeiro paso, que é a inoculación dos troncos con micelio do shiitake, temos que pasar eses troncos a incubar, a que o micelio colonice toda a madeira antes de pasalo a produción. Podemos observar a madeira ten como dúas partes, ten o duramen, que é a madeira morta, e a albura, que é o do arredor, que é a madeira viva, que é o que o shiitake se alimenta máis dela. Nalgúns, todavía o micelio solamente se ve nas zonas onde metimos o taquiño, vale? Se ve perfectamente que estas zonas foron onde foi o taquiño introducido. Hai que esperar un pouquiño máis, pois o micelio vai acabar, neste caso, podemos ver como acaba colonizando toda a albura. Se lle aportas humidades, se os regas ben, pois entre 8 e 10 meses xa podes ter os troncos listos para producir. Bueno, unha vez incubados os troncos, se os poñemos a intemperie, ao aire libre, pois os troncos van a producir de forma natural, de forma espontánea, como se estuveran na natureza. Xeralmente iso é no outono, que hai unhas humidades e unhas temperaturas adecuadas. Dese xeito que vas a ter unhas producións moi grandes nun tempo moi corto. O que se pode facer é forzar a produción, enganando ao fungo. Eu traballo con pilas, de xeito de que cada semana meto unha ou dúas pilas sumerxidas en auga, nunha pila de auga, durante un día. Entonces o fungo, ese cambio drástico de humidade e de temperatura, o que fai é estimulalo a fructificar. E dese xeito son capaz de ter produción todas as semanas, que é o que me interesa para comercialización, obviamente. Cultivar shiitake é toda unha arte que exixe coñecemento e paciencia. Pero a cousa, sen dúbida, ten premio. Queren facer a recolleita con Xesús? Pois iso será a volta co noso amigo. Estamos de volta en Aer Ecofarm, o proxecto de granxa ecolóxica que Bea está poñendo en pé en Lalín. A nosa amiga, como ben nos contou, decidiu montar este proxecto despois de vivir en diferentes cidades e comprobar como o aire limpo do campo lle facía ben á saúde. Un dos piares da súa granxa son estas vacas e esta polra. Ímolas coñecer. Son 6 vacas e un becerriño pequeno de 4 meses. E a Atenea é unha potriña, que é unha potra do monte,
é un cruce entre pura raza galega e a palusa. Esta é Lola, que foi a primeira que chegou, que veu cando tiña 6 meses. Logo está Canela, que foi a seguinte, que tamén é rubia galega. E logo está Marela, que puxenlle Marela porque a Marela facíame gracia o nombre, era un nombre típico. Eu non sabía que unha vaca amarela é unha vaca blanquecina. Despois, cando me enterei, pois puxenlle Marela. E logo está a vaca, que se chama Vaca, porque ela xa é a máis maior que teño. Comprei a un tratante e pregunteille o seu nome, porque lle quería conservar o nome que lle tiñan os antigos donos, para que non perdera como a personalidade. E nunca xa máis mo dixo, entón pois decidín chamala Vaca. Sin máis, non sei. A min pareceme un nome ben bonito e práctico tamén. Dentro da manda hai unha relación de amizade ben especial. A amizade que comparten a polra Atenea e a vaca Lola, dous animais inseparables, como ben sabe Bea. Ben, entón, Atenea e Lola están hermanadas, que están sempre xuntas, o sea, onde vai a unha, vai a outra. Cando veñen a recortarlle os cascos a Atenea, Lola queda como chamando todo o rato, e así. Como ambas especies son animais gregarios, que teñen que estar en rebaño, ao principio estaba Lola sola, e despois veu a Atenea, entón, como ao principio estaban as dúas solas antes de vir todo o resto, hermanáronse, e agora son, pois, como irmáns. De repente Lola empeza a correr e a Atenea vai detrás, entón creo que teñen a especie un pouco mimetizada entre as dúas xa. Amigas para sempre. Outra curiosidade dentro da manda. Canela é unha vaca rubia galega que non ten cornos. A isto chámaselle ser unha vaca mona. Imos con Bea. Canela é de raza galega, pero é mona, o sea, non ten cornos. Eu, ao principio, cando merquei, non sabía que había rubia galega sen cornos, o sea, era a primeira vez que había. Eu inicialmente pensei que os queimaran, porque a veces os becerros cando nacen, pois igual os dueños non queren que teñan cornos por non lastimalos ou que sexa, é unha práctica non moi correcta, pero, bueno, síguese facendo, e pensei que os queimaran. Pero cando medrou e vin que non tiña cornos, e ademais vin e entereime que había rubia galega mona, pois dime conta que non iba a ter cornos nunca. Canela, ti tranquila. Sen cornos estás ben mona. Máis curiosidades. Saben vostedes que é esta pedra daqui que as vacas teñen á súa disposición en modo self-service? Temos a Bea para contarnos. Esta é unha pedra de minerales que lle trouxen porque observei que Lola lamía moito a Atenea e viceversa, entón podía ser unha característica de falta de sodio. Entón esta pedra aportalles sodio, calcio, magnesio e fósforo. Entón é unha forma de complementar pois, un pouco se teñen algún déficit en algún mineral. E simplemente veñen aquí e lámena, só que o problema é que, claro, aínda levan 3 días. Entón creo que por agora a única que descubriu un pouco que era Atenea. Pero, bueno, pouco a pouco irán pillándolle o tranquillo, seguramente. Por certo, Bea non se trabuca. As vacas vanlle pillar o tranganillo ao asunto. E Atenea tamén. Días máis tarde, o equipo de Cos Pés na Terra chegouse de novo a Lalín e a poldra la envía na pedra como se fose un polo de limón. Nun vira-vira volvemos con Bea para ver a súa outra faceta, a de la brega. Pero antes, imos ver quen anda pola despensa de Cos Pés na Terra.
regresamos con Isa á súa base ensada. Aquí é onde a nosa amiga deseña as súas prendas, feitas todas elas coa técnica da estampaxe botánica ou ecoprint. Despois de recoller flores e diferentes follas perfectas para ela, temos a Isa lista para comezar o proceso co mordentado das teas. Vexamos en que consiste. Mordentar é realmente o proceso que vai facilitar que os pigmentos das follas, das flores ou as tinturas queden fixadas nos tecidos. Entón, o proceso consiste en cocer literalmente os tecidos con auga quente, non máis de 90 grados, pero que en su interior ten unhas sales que son totalmente inocuas, que se utilizan en cosmética, repostería, e o que fan é abrir a fibra, de maneira que cando o pigmento se deposita nela, queda introducido na propia fibra e logo non se vai cos lavados, o sea, queda fijo na fibra. O mordentado convén que os tejidos cozan na auga mínimo 1 hora e logo deixo toda a noite o tejido dentro da auga, que se enfríe dentro da auga e o día seguinte xa o collo, os lavo un pouquiño con auga para eliminar o exceso de mordiente e xa están listos para usar. Como a auga o que ten disolto non é contaminante, pódese utilizar e aproveitar para regar as plantas sen ningún problema. Eso é o que fago no taller, aproveito todos os recursos para non tirar nin desperdiciar nada. Pois agora o que estou facendo é regar as plantas coa mesma auga coa que fixen un mordentado estes días pasados. O proxecto é un proceso circular dende principio a fin, porque, claro, a natureza danos as materias necesarias para facer o traballo, tanto en estampación como en tintura, e despois todas esas materias, unha vez aproveitado o pigmento, volven á terra. É circular todo o proceso. Lección mordentado entendida. Chegou unha fase da estampaxe clave. Toca formular o deseño final. Neste caso, Isa vai estampar un chal en tea de seda. Imos con ela. É un chal de seda 100%, natural, por suposto, e imos a facer unha estampación botánica nel. Pois nesta estampación vou empregar follas de nogueira, que serían estas de aquí, teño algunha folla de castiñeira por aquí, vamos a empregar tamén arce e liquidámbar. Xa vedes as diferencias de cores que hai dentro da mesma especie, dende hasta tan oscuras como, bueno, o arce verde, amarelo, bueno, variedade de cores. E logo vamos a empregar tamén os pétalos de Cosmos bipinnatus, que as teño na horta, tamén as margaritas amarelas, e vamos a soltar os pétalos e os vamos a sembrar polo tecido. E logo esta ramiña de rus, que tamén vamos a botar as follas por aquí, facendo así un esparcido. Agora é o momento da verdade, agora é o momento no que toca comerse un pouco a cabeza e compoñer o deseño. Como, bueno, como deixar fluir a imaginación e as mans van collendo as follas e van casi que colocándose soas. As follas, a parte que máis pigmento depositan no tejido é a parte do envés. Entón, claro, tes que xogar co ace ou envés da folla para non sobrecargar según que zonas do tecido, non? Entón hai que repartilo ben hacia arriba e hacia baixo, segundo ti queiras reforzar a mancha no tecido. Pouco falta para ver o resultado final. Queren ver ese chal rematado? Pois iso será a volta con Isa. Regresamos con Xesús, o noso experto en cultivo de shiitake e tamén apicultor. Pronto visitaremos a súa albariza, pero antes quedaramos pendentes de facer unha pequena recolleita do cogomelo, que aquí medra san e forte, o shiitake. Vexamos cal é o punto ideal de recollida. O
O punto ideal de colleita é que estén un pouquiño todavía sen abrir de todo, vale? Digamos que este sería o punto ideal, o que a carne do sombreiro aínda envolva as láminas, vale? Bueno, o shiitake producido desta forma ten unha calidade superior ao que está producido de forma máis industrial, vale? En sacos de palla, por exemplo, porque, bueno, ao final, do que se come se cría. E, bueno, a mí me gusta decir que é como o peixe da ría ou peixe de piscifactoría. Shiitake de tronco sería o shiitake da ría, porque é un shiitake que crece salvaxe en unhas condicións semisilvestres e alimentándose do óptimo para el do que se alimenta na naturaleza, que é de troncos. Todo o que producimos hai que comercializalo, se non hai venta non vai adiante o proxecto. Eu son moi mal vendedor. Eu son de ir ás feiras e non molestar o curioso, non son de estar... A veces ven a miña moza conmigo e ela é máis faladeira, e entonces pica máis a xente. Eu estou aquí, se necesitas algo, bueno, me preguntas e tal. Non son un gran vendedor, a verdad. Prefiro estar no campo. Entonces, bueno, nós agora mesmo non hai queixa porque a produción ainda é pequeniña. Temos algúns restaurantes que nos van mercando, bueno, asiduamente, pois cada semana nos fan un pedidiño duns cantos kilos. Entonces, bueno, temos todas as semanas produción. Vendemos tamén algo ao cliente final e a verdad que de momento está tendo boa aceptación. Pois sí que ten boa aceptación porque é un produto que é difícil de atoparse non sendo deste xeito. O traballo ben feito merece recompensa. Iso é verdade. Xesús é todo un experto nos cogumelos, pero non é a única materia que domina. É tempo de velo na súa outra faceta, a de apicultor. E non temos que ir moi lonxe. A súa albariza está xusto ao lado da plantación de shiitake e aquí tamén imos aprender. Primeiras leccións. Para que precisa un apicultor o fumeiro e como reparten as abellas o espazo dentro dun panal? Bueno, o fume fai que as abellas sintan un perigo, entonces, por unha banda, se preparan para escapar, para sair das colmeas, entonces iso o que fan é primeiro chuchar o mel, metelo no buche, porque se hai que marchar, pois levar as reservas consigo. Por un lado están entretidas chuchando mel, entonces non están pendientes de ti. Por outro lado, se lles hincha o abdomen o chuchar o néctar, entonces non o poden doblar ben para clavar o aguillón. Entón, digamos que é unha forma de mantelas un pouco menos defensivas. Bueno, os panais nunha colmea, os panais de cera, suelen estar organizados da seguinte maneira. Teño un arco superior que é de mel, despois suelen poñer pole, vale? Isto naranxa é un pole que están metendo agora mesmo, sobre todo para aportarlle proteína á cría. Aquí temos unha abella que ten o pole que o leva nos cestillas das patas de atrás, e logo na parte central é onde a raíña pon os huevos. Esas celdillas se tapan, dentro hai unhas larvas transformándose en abellas adultas. Bueno, aquí está a raíña, que é a nai de todas as abellas. A raíña ten un abdomen un pouco máis grande porque durante o seu estadio de larva recibiu jalea real durante todo o tempo, ao contrario que as abellas. Entonces desarrollou o seu aparato reproductor, que se sitúa no abdomen, é máis grande. En primavera, que é no momento máis álgido do ciclo das abellas, que é cando máis floracións hai, pode haber ata máis de 50.000 abellas nunha sola colmea. Moito estamos aprendendo hoxe con Xesús. Queren saber como recolle o pole o noso amigo? Pois iso será á volta na súa albariza. Regresamos á granxa de Bea. Viñamos de coñecer a súa poldra Atenea e a súa manda de vacas. Despois de cambiarlle a auga e botarlles un pouco de fariña, é tempo de achegarlles máis alimento aos animais, desta volta en forma de erva. Bea non fai nada porque sí. Ela ten un xeito preciso de facer as cousas que nos vai detallar agora mesmo.
agora estou traendo erva verde para aquí para darlle o aporte de proteína que lle fai falta, porque aquí nesta parcela acabóselle o pasto. E por outra parte, a erva botolle xusto por ao lado de fora do cierre electrificado para que metan a cabeciña por baixo para coller a erva, pero sin meter a pata. É basicamente para que non a pisen, para que coman sin pisar, porque senón unhas tornanse ás outras e ao final acaba toda a erva pisada e non a comen. Unha vez que a vaca pisa a erva, despois xa non a quere. É bastante selectiva a hora de comer. É bo que coman no chan porque o movimento mecánico de acercar a cabeza ao chan e ese movimento do seu cráneo produce que liberen hormonas da felicidade para elas. Entón, unha vaca feliz é a que come no chan e os cabalos exactamente igual. Vacas felices, iso é o que queremos. Xa ven que Bea está atenta a todos os detalles, e iso faino tanto cos seus animais como cos seus cultivos. Toca agora visitar o outro piar do proxecto de Bea, a súa horta. Imos con ela. Esta é outra capa do proxecto que é a parte da horta. A parte da horta está dividida en varias fincas. Esta xustamente non é a de producción como tal, senón que é unha horta un pouco experimental, onde vou probando cousas, tamén aproveitando que esta finca estaba a monte, é a primeira vez que se cultiva, para ir quebrando a terra e facendo unha estructura de terra correcta para o cultivo. A min as plantas desde sempre se me deron bastante mal e realmente o meu fuerte son os animales, o que máis me apasiona, digamos. Pero a horta é un piar fundamental, basicamente, porque forma parte da alimentación diaria das persoas e é a base para unha alimentación saudable. Nesta finca, xustamente, agora están os cultivos de verán aínda. Hai puerros, piperminas, hai pementos de varias variedades e tamén hai berenxenas. Pois estes son pementos morróns que, espérase normalmente a que se poñan vermellos. Estes hai algúns vermellos e outros que aínda están verdes, pero pódese consumir tanto en verde como en vermello. Estas son berenxenas moradas lisas, que as berenxenas sí que notan un pouco máis que sexa un terreo que se acaba de empezar a cultivar. Para ser as primeiras que produce o sitio, verdade que están genial. E a horta estruturase en bancais, que os bancais están adaptados para que pase o tractor. Entre bancal e bancal, no polo pasillo, irían as rodas para poder traballar co tractor e non a man a parte do medio. Entón, eso permíteme que se me queda algún cultivo en un bancal, pero quero quitar o de outro para plantar outra cousa, podo facelo sin problema porque podo pasar simplemente o tractor, quito a lona, paso o tractor e xa podo plantar o que queira aí. E as verduras comercializoas a través de venta directa, a xente que ou ven á granxa ou me pide verduras, ou ven a través de frutería. Xa coñecemos a Bea Labrega e a Bea Gandeira. Nuns minutos regresamos onda ela para ver a súa outra faceta favorita, a de divulgadora. Estamos convidados a unha merenda de produto local. Queren asistir? Pois iso será nun cachiño de nada en Lalín. Volvemos a Bo Peixe, o proxecto de estampaxe botánica de Isa. Deixaramos a nosa amiga facendo un deseño. Isa está situando as diferentes flores e follas que vai estampar nun chal de seda. Unha cousa bonita deste traballo. O resultado final sempre garda certo misterio e sempre sorprende, incluso a súa creadora. Ainda que ti coloques as follas dunha maneira concreta, cun propósito, pensando que vais a ir como ti pensas que vais a ir, isto é un proceso moi arbitrario, é dicir, cada folla deixa a huella que quere no momento que quere, aínda que, máis ou menos contrólase o proceso e o resultado, é moi difícil de definir que é o que vai a salir exactamente. O azar xoga unha grande parte neste proceso. O tema de que todo isto sexa tan aleatorio é imposible repetilo dúas veces igual. Entón, cada peza é única. Vale, agora o que vou facer é desenrollar toda esta parte de tela que a metade do fular que estaba enrollada aquí.
vamos a poñela sobre a outra. Entón, vamos desenrollando pouquiño a pouco, porque a tela de seda é moi mala de tratar cando está mollada. Pois o que estou facendo é terminar o que sería a preparación previa do fular antes de metela para cocer. Entón, hai que enrollala sobre si mesma, ten que quedar ben estiradiño, porque cada enrúa que quede é unha falla no estampado, quedará unha liña blanca. Entón, hai que estiralo o máximo posible e apretar tamén o máximo posible para que a estampa da folla quede o mellor definida que se poida. Agora sería o momento de meter o rolliño a cocer. Pero como ten que estar mínimo 1 hora, e non vos vou ter aquí agardando, pois vou a facer unha maxia. Este o metemos e sacamos outro que xa teño cocido. Pois aquí metín cotinus, que é unha árbore que lle chaman a árbore das pelucas. Metín té silvestre e roble americano. Agora abrimos. Entón vamos a abrilo e vamos a quitar todas as follas e a ver os resultados. Pois parece que quedou bastante ben. Marcaron moi ben as follas. Podemos darlle un notable. Nos subimos xa nota, Isa. Ben merece lo sobresaínte. E así, vendo do que a natureza e a nosa amiga son quen de facer camiñando xuntas, é como nos imos despedir de Isa, unha muller que soubo redirixir os seus pasos para aproveitar un espazo da familia e deixar pegada nunha artesanía que a namorou dende o primeiro momento. Este traballo foi un cambio que devolveume a casa, devolveume a contacto coa natureza diariamente, a traballar pois moi feliz, rodeada de árboles que plantou a miña avoa, que plantou a miña mai. Traballar aquí e volver ao paraíso da infancia, onde facía as cabañas nas árbores con meu irmán, onde corría e xogábamos aquí ao escondite e a todo. E claro, traballar aquí é un privilexio para min, é a felicidade total. Pois nada máis, espero que pasarades un bo día aquí no taller, que disfrutarades co meu traballo. Nada, vémonos por aí por sala. Isa, un placer estar contigo. De volta con Xesús. Deixáramolo traballando na Albariza, lugar do que extrae os diferentes produtos que comercializa baixo o nome Cova da Abella. Produtos como poden ser o mel ou o pole. Imos entender agora como é que recolle o pole. O pole para colleitalo se sole facer en épocas onde hai un excedente de pole. No meu caso, suelo poñer os cazapólenes no mes de xuño, cando está o castiñeiro en flor, que dan moito pole, vale? Simplemente hai que poñer estes trebellos nas piqueras das colmeas, vale? E o sistema é o seguinte: ten unha malla vertical pola cal pasan as abellas, pero pasan moi xustiñas. Entonces, levan boliñas de polen nunhas cestiñas que teñen nas patas de atrás, e ao pasar tan apretadiñas, as boliñas de pole se lle caen e pasan a través desta outra malla que está en horizontal. Entonces, caen este caixonciño, e aquí é onde recollemos nós, temos que vir cada día, recollelo, porque o polen é moi proteico e fermenta moi facilmente. Despois se deshidrata e se comercializa pois, en botes deshidratado. En función da flor de onde proveña o pole, temos diferentes cores. Vale? Neste caso, pois, como o cazapole se puso en xuño, temos pole amarelo, que é o pole do castiñeiro, temos un pole gris, que é o polen da silveira, un que é máis laranxa, que é o da xesta, e un morao, que é o da viborera. Ben curioso e efectivo. Para que as abellas sigan traendo pole e producindo mel, é importante protexelas dos depredadores.
como pode ser a velutina. Temos o noso amigo, todo un biólogo, para explicarnos como as combate. Bueno, as velutinas son as vespas que entraron de Asia e, bueno, como é unha especie invasora, non ten depredadores. Na época na que a velutina ten un pico de cría, necesita proteína e a saca principalmente de comer abellas, de atacar abellas. Non é tanto que coman abellas, que tamén, pero causan un comportamento nas abellas que é de bloqueo. As abellas fan unhas barbas nas piqueras e non saen a traballar. Ou non sair a traballar, non entra alimento e acaban morrendo de fame. Para combatir as velutinas, neste colmenar, pois o que utilizo son estas arpas eléctricas e o que fan, vedes aquí, que as velutinas, cando atravesan estos fíos, os fíos, digamos, que van alternando positivo e negativo, vale, polos diferentes, cando tocan os dous fíos fai corto e as churrusca, vale? Por que as abellas non lles afecta? Porque as abellas son máis pequenas, entonces ao pasar entre os cables toca un fío só. Este ano estamos probando outro sistema, que é o chamado sistema Coldo. O inventor deste artilugio é un apicultor vasco moi recoñecido que se chama Coldo, por eso se chaman así estas colmeas. Este sistema simplemente é unha malla que ten cada certa distancia unha entradiña por onde entran as velutinas. As velutinas, unha vez que están no tubo, neste tubo horizontal, non son capaces de sair, porque elas tenden a ir hacia arriba. Entonces van indo hacia os lados e cando chegan a estas chimeneas que temos en ambos extremos da trampa, suben a cara arriba e aquí temos un capuchón que ten un cono, é como unha especie de NASA. Saen por este cono e aquí podemos ver que unha vez aquí xa elas non son capaces de sair. Isto cada certo tempo hai que vir e vacialo, ves? Vedes que aquí, por exemplo, isto se vaciou fai 3 días e xa capturou todas estas velutinas. Pois con esta lección de resistencia é como chegamos ao remate da xornada ao carón de Xesús. Hoxe vímolo na súa dobre faceta, a de apicultor e a de produtor de shiitake. Sen dúbida, este rapaz está traballando arreo para seguir tendo os pés na terra. O máis bonito deste traballo, para min, sin dúbida, é estar en contacto coa natureza, estar ao aire libre, tamén o traballo físico, que é algo que me gusta, non son de estar sentado nunha oficina, me gusta estar activo, eu encantado de que viñera desde que me dera esa oportunidade de mostrar o que fago aquí, o do cultivo de cogumelos e as miñas abellas. E xa aproveito tamén para decir que, que a xente procure consumir o mel directamente ao apicultor, vale? Temos uns meles extraordinarios en Galicia, estamos mellorando co consumo de mel de cercanía, a polinización e o mantemento dos nosos ecosistemas e da nosa biodiversidade. Así que, sin máis, me despido. Ata outra. Ata outra, Xesús. Grazas a ti por recibirnos. Regresamos a Aer Ecofarm, o proxecto da nosa Bea na parroquia de Sello, en Lalín. Hoxe vímola traballar na súa granxa como gandeira e tamén como labrega. É tempo de vela na súa outra faceta como divulgadora nas redes. Temos a Bea preparando unha merenda para que non van tardar en chegar as comensais. Hai pouco, Bea organizou un concurso nas súas redes. O premio era degustar produtos locais de Lalín. Nisto anda agora mesmo Bea, preparando todo para as gañadoras. Estou preparando unha merenda, pois a xente ven a coñecer un pouco a granxa e pois agora estamos preparando toda a mesa para que a merenda sexa o máis agradable posible, con produtos exclusivamente de Lalín. Entón, intentar como poñer unha persona detrás de cada produto, explicar un pouco a súa historia. Ou incluso no caso das galletas que as fago eu, por que as fago e de onde veñen. Entón, contextualizar un pouco para acercar a xente ao que está comendo. As redes sociais, a verdade é que son indispensables en un proxecto como este, porque permite visibilizar un montón a actividade e que a xente veña aquí á granxa neste día,
Por outro lado, pois, cara a exposición dos produtos ou cara a acercar a xente ao rural e concienciarse para que valore pois, os alimentos e de onde veñen. E hoxe aproveito para gravar un pouco pois, a actividade, como un pouco o que facemos, para mostrarlle a xente pois, o que son estas actividades na granxa e que poidan quizá algún día vir a disfrutalas. Esta iniciativa de Bea, sen dúbida, achega a xente nova como a ela ao traballo no campo. Xente como pode ser Saleta, unha das gañadoras do concurso de Bea que está a gozar e aprender a un tempo nesta xuntanza. Bueno, pois eu descubrín o proxecto de Bea gracias ás súas redes sociales en Instagram. Estes proxectos ao final poñen en valor Galicia, que, por exemplo, para mí personalmente creo que é moi importante porque os produtos que facemos aquí ou as ideas que saen daqui da terra noto que moitas veces non son valoradas mesmo por nós mesmos. O proxecto de Bea é moi importante tanto para Lalín e, sobre todo, tamén para alentar a outros xóvenes a levar adiante o seu proxecto, porque ao final é unha decisión valiente, pero se o fas con corazón e tes fe realmente no que ti queres facer, tes máis papeletas de que salga ben. Brindamos por iso. Pois así, compartindo, é como estamos rematando a xornada xunto a Bea. Unha rapaza que cambiou a cidade para regresar ao medio rural e pôr en pé un proxecto do que non pode estar máis orgullosa. A volta ao campo valora dunha forma super positiva porque a verdade é que despois de vivir 17 anos aquí, unha vez que me fun e que volvín, teño unha perspectiva totalmente diferente. A veces tes que alexar un pouco para ver as cousas aínda máis de cerca. Entón, desde que volvín, teño a perspectiva de valorar realmente o que temos en Galicia, as aldeas que temos e a calidade da nosa terra e do noso campo, a verdade. O campo ten, para empezar, a calidade do aire, que levantas, te respiras e xa empezas o día como con enerxía positiva. Logo tamén ten o contacto con animais, poder escoitar, que moitas veces o bullicio da cidade pois non xo permite, e paz e tranquilidade, eu creo tamén. Pois ata aquí a día de hoxe, se queredes facerme unha visitiña, espero vos sempre cos brazos abertos. Ata logo. Ata logo, Bea. Foi todo un placer. E despedímonos hoxe en Cos Pés na Terra coa boa impresión que nos deixou Isa e o seu traballo. Admirados polo que consegue Xesús traballando no seu paraíso e seguros de que Bea seguirá gozando, respirando o aire puro do seu proxecto. Ata a semana que ven. La voz en off esa la quiero conocer, yo que seguro que me va a putear en algún momento. Bueno, hacerme más grande. Antonia, ven. Antonia, vente. Oh. Es el de la voz. El cabrón lo va a poner al final del programa. ¿Sí? Él también. Ya estamos grabando. La dulce y la travesera, ¿viste, no? La traviesa. Lo toco todo. Esta é unha pedra multivitamínica que ten... Joder, perdón, Dios.